Detrás do volante de cada coche clásico hai unha historia que non entende de presas. Vamos nun coche de 1974, os que xa non quedan pouquiños. Isto non ten nada que ver co que hai hoxe en día. Isto é o que tiñan antes os nosos pais ou incluso os nosos avós. No coche no que aprendín a conducir eu, é unha maravilla. Hai moi pouquiños, chamanlle unicornios. Para Santiago, este Renault de 1974 é un soño feito realidade. Era seu coche preferido dende os 12 anos. Pois un coche como este é super divertido conducilo porque ten tracción traseira e cando chegas así as curvas, pois dache un gustillo aí pisar o acelerador e ás veces hai que ter cuidado porque hasta se pode cruzar un poquinho de atrás, corregilo un pouco no volante, pero bueno, isto é, con motores atrás é un gustazo. Nada menos que 3 décadas leva Agustín coidando dos seus 600. Conducir un coche con casi 60 anos é unha caixa de sorpresas, telo que escoitar. Non ten nada que ver co que agora se conduce. Unha persona que conduce un coche destos conduce calquera cousa. Aquí traemos unha cousa que seguramente traigan todos. Un destornillador. Un coche destos sin un destornillador non é viable. En máis de 20 km telo que usar. É como iso todo. De feito, conseguir as pezas para mantelos é un dos retos os que se enfrontan a Cotío. A veces aproveitanse no prezo, bueno, faise difícil a reparación, pero bueno, faise porque che gusta e porque o queres ter. E ten un valor importante, tanto sentimental como económico. Por iso, nas feiras de coches clásicos aproveitan para mercar as pezas ou os recambios que precisan en tendas especializadas como a de Rosa. Le enseñas al cliente a recrear pues viejas experiencias, recuerdos de antaño. Muchas veces cuando entran en nuestra tienda dicen que huele al coche de su padre. Es una cosa muy bonita de ayudar a la gente a hacer, pues recomponer otra vez el coche de su infancia o de su juventud. Da mesma data na que a familia de Rosa empezou o negocio, aló polo 1960, son estes coches. Se teñen idade de abondo, resultaránlles familiares a moitos. Es un Land Rover que es icónico dentro de las unidades de servicio rural, igual que los Renault 4, ¿no? Porque eran vehículos muy versátiles a la hora de poderse mover por caminos, por pistas, ¿no? Por lo que es la España rural. Eran punteros en su época todos ellos, ¿eh? Feiras como esta do coche clásico que celebra cada ano Espourense son toda unha oportunidade para ver de preto modelos canto menos peculiares, como este, de 1959. Coñecíase como Cadillac de Elvis. E outra famosa, Sara Montiel, foi a propietaria dun destes alpines. Era un coche único, era un coche deportivo, era un coche que era caro, era un coche distinto. Coche clásico é aquel que ten máis de 30 anos, así que hai modelos que quedan algo máis preto no tempo. Este de Mercedes vendeuse tanto en Ourense a finais dos anos 70 que o concesionario da cidade ocupaba os primeiros postos a nivel estatal. Incluso 50 años después, tú si vas rodando o vas paseando por la calle, donde más 123 ves por las calles circulando, pero de gente que su coche aún hoy en día es aquí. Pero se hai un lugar no que realmente gozan os amantes dos coches clásicos é nas rutas ou as concentracións. Percorren as estradas a modo, non porque non poidan ir máis rápido, senón porque en xuntanzas como estas toca gozar da conducción e da paisaxe. E así, de a pouco, cos motores ruxindo, seguen escribindo a historia dos seus coches, quilómetro a quilómetro, sen que semelle que pasa o tempo por eles. Vamos.